O apelido Posse corre con un ou con dous eses. A forma simplificada Pose cun só s lévana 5919 persoas, mentres que a forma plena Posse con dous eses lévana 556 individuos. A grafía con dous eses e a súa concentración na Costa da Morte, en especial na parroquia de Soesto no concello de Laxe, fixo pensar en que fose un apelido dun inmigrante. Pero debe de ser un apelido galego, non só porque é inusual no estranxeiro e porque máis do 50% dos Pose de toda España están en Galicia ou nas provincias de tradicional emigración galega, senón que tamén porque aquí é o 11º apelido máis frecuente. Concéntrase na Galicia occidental, maiormente na Costa da Morte. O infinitivo latino posse con dous eses significa poder, e na Idade Media fíxose tamén substantivo indeclinable co valor de potestade, facultade, dominio, distrito, territorio, autoridade e exército. Curiosamente, todos estes valores, agás o de exército, aínda se poden expresar tamén coa palabra poder, que é o derivado romance da palabra pose. A lingua portuguesa aínda conserva hoxe esta palabra pose con este valor. Eses valores aparecen en documentos latinos de Galicia do século XII e en documentos xa galegos do século XIII e XIV, coma este de Tui. E traspasamos o iur e a pose e a propiedade da dita casa en vós. Pero, amais, en 1417, xa houbo en Compostela un veciño chamado García Pose, con dous eses. Non é anormal que un apelido exprese o concepto abstracto de propiedade, porque tamén o expresan de forma transparente outros coma dono, señor e amo, e de forma menos transparente nomes coma Odilo, Odón, Eduardo ou Federico. E, por suposto, todos os apelidos que son antigos nomes de posesores, coma Toimil, que quere dicir propiedade de Teodomiro. Xosé María Lema observou que en Soesto viviron no século XVI un fidalgo chamado Gonzalo Pose o Vello, no XVII o ourive Juan Pose, que traballou para a Catedral de Santiago, e no XVIII o crego ilustrado, liberal e galeguista Juan Antonio Pose. Ben falado. Nesta materia da escola faise deporte. Gimnasia. O que non é pesado é... Lixeiro. Ves como sabe? Laxe é a terra de máxima concentración do apelido Pose e a terra de ditos, como todas, ben característicos. A auga do Ronsel do Barco en Laxe chámanlle augas mortas e a un terreo movedizo chámanlle vella morta. Na estrada que vai de Carnota a Louro había un sitio onde sempre tiñan que estar a remendar a estrada porque sempre aparecía un burato e tamén lle chamaban a vella morta. En Laxe, como en toda Galicia, conxeniar con alguén, entenderse con el, ser capaz de colaborar con el sen problema ningún, dise facer feira con el. Ben, pois en Laxe un día oín esta conversa. Cos de Malpica levámonos como irmáns, pero cos de Corme non facemos feira. E chamoume a atención porque hai unha cantiga de Laxe que di: son de Laxe, teño amores en Corme. O que ten amores lonxe, non sei como sono dorme. É dicir, que todo o mundo fala da feira segundo lle foi nela. Abur.